En Landrove, nenos coas súas familias comparten unha xornada lúdica no campo. Este ano, os rapaces son protagonistas da Festa Labrega. É a primeira edición que facemos de Olimpiadas Rurais para nenos, con bastante éxito. Tuvemos hoxe 5 nenos, ainda que é moi cedo o domingo. O propósito para que o pasen ben, para que disfruten, e facer algo diferente un pouco para eles tamén. Sempre son para maiores, pero para eles non temos nunca nada. Este ano decidimos innovar con isto. Miña filla quixo presentarse ao infantil e, bueno, pois un reto máis. É a primeira vez que participo e pareceme moi ben porque me vou a pasar genial. Semella sinxelo, pero... A primeira proba superada. Chega a segunda. Esta compartida con pais e avós. Estoy jugando con mi abuelo y quedamos empatados en las carretillas. El juego que más me gustó es el de los aros. Nesta competición precisase habilidade e rapidez a partes iguais. Das pobras que fixemos, a máis difícil pode ser que a da carretilla humana, porque o cativo ao final non estaba moi acostumbrado a facer forza cos brazos. Na carretilla, a primeira volta dímola ben, pero despois chegamos ao medio do camiño e empezoume a costar. Non puidemos e tuve que me baixar. A iniciativa traeu turistas de outono. Y vimos un cartel anunciando la fiesta y nos llamó muchísimo la atención y estamos hoy disfrutando aquí de esta mañana tan chula y bonita con una cosa tan original que nunca habíamos visto. Y a ti, Javi, ¿qué juego es el que más te gustó? El de que tú me cogías. ¿El de la carretilla? Claro, sí. Que por cierto ganamos, ¿no? Bueno, es el único que hemos ganado también. Os Xogos Olímpicos en Landrove non van cambiar de sede nin esperar 4 anos para a súa celebración. O vindeiro, máis diversión sobre a herba.